Empecei en serio, pois, coa iniciación e todo, por fai 2 anos, exactamente o 23 de julio. Por 2 razóns, porque me gusta a naturaleza e as cabras, e porque na casa houbera tamén rebaño, por tradición. O meu pai, cando eu tiña 10 anos, pois comprou 2 cabras, e desde aí, pois, para diante, no ano 2009, pois, empezamos a andaina. Pois o rebaño consta de 160 cabezas e nada, queremos chegar mínimo a un tope de 600 cabras, 500, 600 cabras. Desde agora a base de recría, bueno, ao mellor comprarás algunha chiviña nova por veratas auténticas, por renovar algo de sangre e tal, pero máis ben criar. A nós gustanos a verata porque é unha cabra que se adapta ben tanto a leite como a carne, non? O sea, queremos traballar os dous, tanto co leite como a carne, e é unha cabra que se adapta bastante. E no campo é dura, come ben, engorda ben. Po ano, se podemos, ou po ano 25, pois poder empezar ca quexería. Mirar permisos, mirar cousas, e poder empezar ca quexería, e empezar a producir algo máis en serio, en tema iso, queixos e iso. E seguiríamos ca venta de carne e ca venta de queixo, porque claro, unha vez vendidos os cabritos, pois moxes as cabras. E como quero facer lotes, quero dicir, apartarlle os machos e botarllos para que veñan en distinta época, que non se acaba o leite nunca no ano, pois así hai queixo todo o ano, cabritos nunhas épocas marcadas onde se venden máis, e listo, é a cousa máis controlada. Pois temos border collie, temos un macho e 2 cadelas de border collie, un mastín para cuidar que non veña o lobo, e agora collemos un pastor belga malinois. Ten 1 mes e medio e o pequeniño, pero é incansable, quere andar, quere correr, porque se o deixamos na casa chora diario. E quere estar diario cun. Xa temos xente que nos ven, que nos manda unhas mensajes, que nos chama, porque quere ir connosco ao monte, botar todo o día e tal. E xa tuvemos varias visitas, non? Hasta agora, pois, lógicamente, como non temos nada, pois non lle cobramos a ninguén, ni fixemos nada, pero a nosa intención é meter eso e unha fonte máis de economía para nós. E además parece-nos unha idea moi boa, además aquí en Lalín e todo alrededor pois hai moito que ver, non? É unha visita un pouco guiada, ir connosco por montes cas cabras, pero tamén despois facer outras cousas, non? Eu creo que ten futuro, se fan as cousas ben, creo que ten futuro. Claro, todo acompaña o tempo, como vai a economía, como vai a todo. Claro, se o tempo non che axuda a plantar cousas, que non hai comida no campo e tal, pois está un jodido. O precio que van os cereales e todo, visto, a línea do emborgamento, como digo eu. Pero, eu sí que vexo aquí en Galicia temos moito do que tirar. O tema de cabras, pois é un hábitat, como digo eu, húmedo, e pois ela non leva moi ben, pero, levándose ao monte e facéndolle un bo control, pois, desparasitante e de vacunación, pois tampouco non hai problema.